deixádeme que lle dé as grazas non só a Cuca, sino tamén a Isabel, a súa dona, por ter aceptado este reto non só de ser o autor do cartel das Festas do Cristo, que sempre iso sempre impón, senón de ter aceptado pois, traernos todas estas xoias que Cucas gana con moito agarimo e que simplemente son pois, unha mostra, é dicir, esa puntiña do iceberg de todo o artista e o polifacético que é Cucas. Porque sobre todo a Cucas o coñecíamos aquí no barco moitos non moitos, pero moi bons amigos aquí no barco e coñecíamolo sobre todo polos seus monicreques, ¿no? Porque os monicreques de Cucas son todo unha institución, non só en Galicia sino tamén fora de Galicia e fora tamén do noso país. E nada, aquí o que nos trae é unha pequena, moi pequena mostra pois de bosquexos, de deseños, de cómics, de cartéis, non só das súas obras, senón tamén de cartéis elaborados para outras compañías. Pola miña parte, nada máis, volver a repetirle as grazas, porque el venden de Santiago,